Vale, aquí estamos vendo un embalse. A ver si sabéis dónde está embalse. A ver si alguien me sabe decir dónde está embalse. Os de aquí de Galicia. Os de aquí de Galicia, non fa falta... Os de aquí de Galicia, se me saben dicir dónde está embalse, que sí, que seguro que aquí temos a nosa moto, vale? Os veñemos todo por aquí, por esta carretera. A ver si alguien me sabe dicir dónde estamos. Vale. Ahora vamos ver o embalse. O embalse vamos ver uns barquecitos que hai ali, que están ali. A ver se nos deixa acercar máis. A ver. Que pasa que moi ben non se ven, vale. Bueno, o dito. Se alguén me sabe dicir onde estamos, que sei que sabemos onde estamos, a ver, aquí en Galicia. Pois vale, vou vos dicir eu. Vamos a ver, por aí, por esa carretera, é a que baixa por de Monforte a Ourense. Viñamos todo por carretera vella. Todo pola carretera vella de Ourense, baixamos o embalse de Ourense, o embalse, baixamos, ai que se me olvidou, bueno, o dito, que baixamos os Peares por a carretera vella, o que era antiguamente por onde se pasaban os coches, por ali tamén se podía ir para Ourense, por aquela punta da lá. Vale, e aquí é onde temos o embalse. Aquí é por onde baixa a agua, non? A miñas trampillas e baixa a agua. Vale, pois por outro lado, se vos fijáis, ali está a carretera nova, a dos Peares, que baixa a Ourense. Pois nós vamos dirección a Ourense agora. Entonces, que fixemos? Pois baixamos todo por carretera vella, por onde se baixaba antes, os Peares vellos. Hai 37 anos que non paso por aquí. 37 anos que non pasaba por esta carretera. Se tiña ganas de volver a pasar por aquí. O que pasa que, bueno, o dito, había 37 anos que non pasaba por aquí, por esta carretera. Eu xa ocurriuseme de que, bueno, digo, vamos hasta Ourense e vamos ver a carretera vella, baixar polos Peares vellos, antigos. Entonces hai 37 anos que non paso por aquí. Bueno, pois agora vamos seguir o camiño e vamos dirección a Ourense. Chiquillos, vamos allá. A ver como queda este vídeo. Espero que vos guste. Oye, moitas gracias pola xente que me está apoiando. É verdad que últimamente estou deixando un pouco o TikTok de lado, pero é que a vida non me dá para máis, entonces, pois, é o que hai. Cando a vida non dá para máis, pois temos que tomalo con calma e leválo para allá. Eu fago o que podo, apoio a quen me apoia, pero non sempre os apoio, pero bueno, que me perdonen, aquela xente que non eso, pero gracias a toda a xente que me está seguindo, gracias, moitas gracias, que sigáis dando me gusta, que sigáis apoiando os meus vídeos. Non é simplemente por diversión, nada máis, por pasar un pouco rato, ter amigos, xente que sean como eu, motoristas, e que disfruten andando en moto. Se xa de paso que disfruto andando en moto, e xa de paso que vou dar unha volta en moto, pois aproveito e enseñamos o que é a Galicia. Vou vos enseñar todo Galicia, pouco a pouco. Non vai ser todo de golpe, pero pouco a pouco vou ir enseñando algo de Galicia. Bueno, vamos seguir grabando por aquí. Agora xa me vou deixar de enfocar a min e vamos a gravar aquela montañiña que, bueno, polo visto debeu arder porque estaba tiña monte e debeu arder. Bueno, non foi este ano, ou si sería este ano. Sí, sería, podía ser este ano, pero bueno. Vamos a seguir hasta Ourense, a ver que nos encontramos, gente. Venga, hasta dentro un pedazo. Chao, chao.